O Chantada B acadou a primeira vitoria da tempada esta fin de semana, despois de impoñerse na casa do Friol por un gol, que chegaría no minuto 58 despois dun servizo atrás de Tara que aproveitou moi ben Rubén. Un gol que valeu 3 puntos ante un rival difícil. O Friol sempre que vamos ali, pois, é un partido difícil. Son xogadores veteranos e teñen unha mezcla de xogadores veteranos e algún non tan veterano, pero bastante, algo, para o meu parecer, algo frouxos atrás, pero que tiñan xogadores arriba que che podían crear peligro. Tamén é certo que viñan con certas baixas do partido con Tim, porque tuveron un incidente xa ao acabar o partido e arrastraban algunhas baixas. Pero, bueno, costounos algo ganar e o importante foi que sumamos os 3 puntos e que o equipo está xogando ben a pesar desa derrota e dese empate contra o Chantada Atlético. Pero, bueno, un balance bon é que xogamos ben e que creamos ocasións, aínda que non estemos finos de cara a portería. 3 puntos importantes que suporán unha inxección de moral neste tramo inicial de Liga. Ainda é a jornada número 4 a que vamos xogar agora, ainda é moi cedo para dicir eso, pero ojalá pois teñamos unha racha boa de partidos e consigamos sumar na casa por lo menos que é o máis importante. Despois pois miraránse objetivos de permanencia ou se, quen sabe, a mellor de outras cousas, pero, bueno, o noso objetivo é a permanencia e formar tamén xogadores para que xoguen arriba. Algo que Rubén xa sabe o que é, el xa o fixo a tempada pasada, unha aspiración de calquera xogador do B. Home, todo xogador do filial quere xogar coa AES, está claro. Traballas de todas as semanas pois para ter esa chamada do primeiro equipo e ir axudarlle no que se poida. O xogador do Chantada B fai unha valoración do comezo de Liga do primeiro equipo. O traballo da semana está sendo bon e é importante que agora enlacen unha racha boa. É certo que xogaron contra os de arriba e competironlles, non puderon en todos os partidos pois sumar os puntos que quixeran, pero, bueno, competiuselle a equipos que a priori pois van a estar aí arriba luchando por subir a terceira división. O vindeiro encontro do Chantada B será o domingo contra o Becerreá ás 5 da tarde no Sangoñedo.